boas, mister. Antes de nada, parabéns polo gran resultado, un 4-0, un resultado moi abultado. Como viches ti o encontro? Moi boas, bueno, moi ben. Eu creo que xogamos un nivel altísimo, creo que cando os equipos rivais veñen e intentan xogar, nos, bueno, sentímonos cómodos, metemoslle moitísimo ritmo ao partido, bueno, transitando, tendo balón, eles tamén viñan a presionar arriba, bueno, partido redondo. Un encontro que deixa moitos detalles, sobre todo que Ángel volve a pisar un terreo de xogo casi despois de un ano, o inicio goleador de Alex Delgado, Pablo Caraván, que se estrena tamén nesta liga, os doblete de Dani Pedrosa, pero sobre todo un encontro no que o equipo estuvo moi por encima dun rival que, a pesar do resultado, é un rival moi bo, moi forte nesta categoría, e verase ao largo da tempada que van a estar arriba. Sí, bueno, o primeiro é o de Ángel, que é o máis importante. Para nós, un home de clube, un home que leva aquí toda a vida, desde que pasou de juveniles, ainda é xoven, pero leva 6-7 anos aquí con nós. É importantísimo, é unha alegría, fora cal fora o resultado, para nós o corpo técnico unha alegría moi grande que este de volta con nós e que nos axude. Despois, sí, a ver, foi un partido redondo, hoxe. Eu creo que se estaba sendo un pouco injusto nuns comentarios, bueno, o equipo evidentemente cambiou moito respecto ao ano pasado, moita xente nova, tense que coñecerse, temos que crear un grupo, temos que traballar, que é o que fun dicindo toda a semana pasada, pero eu o equipo, xa os dicía, a clasificación non sei de que vamos, dame igual ahora mismo. O equipo que ten que ter boas sensacións, boas dinámicas, xerar juego, porque ao fin e ao cabo aquí na segunda volta é onde se decide todo. Destacar tamén un pouquiño todas as fases do xogo, pero sobre todo despois do penalti na primeira parte. O equipo houve aí un momento, tras o erro do penalti, que se desentendeu. Despois na segunda parte sí que se saliu con outro novo chip. Que foi o que estuveche descambiando para chegar a un... Bueno, falouse no descanso, a verdade é raro unha persona como Dani Pedrosa que ten esta experiencia que foise do partido, fallou o penalti, é normal, a ver, falles un penalti, pero el con esa experiencia tivo 10 minutos que cada balón que tocaba o perdía, estaba que non sabía, estaba ainda pensando no penalti e no descanso simplemente lle dicimos que sabíamos de sobra que se meteu no partido, que sabíamos de sobra que iba a marcar. De feito, a primeira que ten un gol dificilísimo, é parecido que mete contra o Céltiga, é super escorado, pero el ten gol, el danos moitas cousas, e o que ten que estar centrado no juego, e ya está. Logo, sí que é certo que arranxamos un par de cousas a nivel defensivo de que non bascularan tanto, pero é que apenas nos xeraron, eso é moi bon, un equipo como a Londres con ese potencial ofensivo que non te genere nada e que ti teñas tantas cousas, porque ainda fallamos un penalti, Rulo ten unha ocasión que son gol, todas, non é que sean ocasións claras, que son moi claras, un partido redondo. Para sacar algo negativo deste encontro, a lesión de Ian, como se atopa? Bueno, el tiña moitísima ilusión hoxe porque viñan seus pais de Madrid a velo xogar e quería xogar, quería continuar. De feito, houve 6-7 xogadas que nos pediron o cambio, el quería seguir, bueno, pero agora xa coxeaba ao final do partido, esperemos que non sexa moitísimo, serán 2-3 semanas, necesitamos a todos, bueno, esperemos recuperar tamén a Landeira e ter a todo o mundo en dinámica. Siguiente encontro da xornada, que se falará durante a semana, campo do Barbadás, equipo que necesita moitos puntos. Como ves ti ahora mismo ese encontro? Bueno, parecido de a Silva na Grela, é un campo que é pequeno, é un campo de moita disputa, de moito choque, algo diferente, que este campo non estamos habituados a xogar nun campo moi grande, hai que adaptarse a ese fútbol, nos xa o ano pasado ganamos ali, sabemos adaptarnos e temos armas para adaptarnos a ese juego, bueno, temos que ir ali a ganar como todos os partidos e xogar ben. Xa para rematar, hoxe era un día de moita chuvia, cambio de temperaturas, pero o que ven a Sagrada encheos outra vez, a afición sigue respondendo, é un mensaxe para eles. Bueno, que nos animen, que estén con nós, que nos empuxen, que nos axuden, porque, bueno, estamos en boa dinámica. Teñen que estar con nós,
nós tamén darlle a eles cos motivos para que estén con nós, pero nos teñen que empuxar porque, bueno, empezamos a Liga, moitos xogadores novos, sobre todo na zona ofensiva, teñen que coñecerse, teñen que crear esas sinergias que se crean no fútbol, pero van a facer, porque están a traballar moi ben, todos teñen unha actitude brutal. Entonces, bueno, estar todos xuntos como unha piña, afición, nós, corpo técnico, directiva, e isto vai seguir para diante. Moitas gracias. A vos.